Estrella naceu fai 5 anos como unha cooperativa de traballo asociado fundada por 3 socios e dedicámonos a buscar solucións profesionais de desenvolvemento electrónico en oceanografía, ciencias da terra e telecomunicacións. Empecé o ano pasado e esta fórmula, para min era nova. Agradeces que conten ca túa opinión e que poidas ter voz nas decisións. Era máis interesante que houvese participación de todo o mundo nas decisións principais e implicación por igual, cada quen na súa función técnica, vamos a decir, no traballo, que se facture para todos. É máis fácil involucrarse, pa o bueno, pa o malo, sabes, cando te toca bregar, e ves de outra maneira que o jefe te di isto pa ayer. Claro, que o feito de cooperativa sí, é moi importante, claro, porque todos decidimos, pero non é un modelo. Claro, tamén hai as cooperativas teñen que tomar esa decisión. Ao final é un modelo, o modelo cooperativista é un, pero despois a aplicación é outra. Sabes, aquí a estrutura que se fixo pois é máis participativa que, por exemplo, falábamos outro día, o tema de cooperativas, das antiguas cooperativas das costureiras ou tal, ao final é unha forma encuberta dun sistema piramidal basado nunha estrutura de cooperativa polas razóns que sexen. Hombre, sempre hai un punto importante que se a cooperativa non é destes casos que coñecemos totalmente pervertida a fórmula, a persoal da cooperativa sempre ten todo o poder na asamblea. Estrella participa con Agasol, que é a Asociación Galega de Software Libre, en Espazo COP, que asesóranos e proporcionanos puntos de encontro con outras empresas para intentar crear vínculos e sacar proxectos adiante. Participamos tamén no Cluster TIC, que é a Asociación de Empresas de Galicia de TICs. Recentemente entramos en COP57, que é unha cooperativa de financiamento para as cooperativas. Ti entras nunha empresa e o horario é como moito negociado ca representación do persoal, non? Neste caso, pois claro, non somos o quen decidimos o horario, a flexibilidade, a conciliación, os elementos para a conciliación, eso pois traballouse no primeiro ano bastante. Cada bimestre facemos unha reunión con os obxectivos máis a longo prazo. Un obxectivo que nos propuxemos este ano é intentar facer un produto propio. Cando estaba nas prácticas era un traballo moi individual, cada un pola súa conta, e aquí como que é máis traballo participativo en grupo. Unha das claves é que para que a participación sexa de calidade efectiva, non sirve moitas veces, non, que a participación, moita participación, a xente non sabe, aturullas e tal e cual. Claro, é un proceso, hai que ter esa cultura, hai que estar informado continuamente. Todos temos a palabra, que a mellor nunha empresa con outros modelos, pois non se ten, hai outros intereses. Thank you.